Bo día de novo a todos e a todas. Imos apoiar a iniciativa que achega o Partido Socialista porque entendemos en efecto que o Real Decreto Lei 5/2013 de 15 de marzo con ese título de medidas para favorecer a continuidade de vida laboral de traballadores de maior idade e promover o envellecemento activo que vemos que se converteu nun terrible paradoxo cando se está penalizando precisamente esa continuidade, non? E sobre todo aquilo que se recomendaba no Pacto de Toledo, na recomendación duodécima de buscar unha maior permeabilidade e convivencia entre a vida activa e pasiva, non? A través da coexistencia de salario e pensión. Pois ben, neste caso, entendimos perfectamente a autocrítica que fixo o Partido Popular, non entanto, pois gustaríamos de bosquexar, lóxicamente, a indignación lóxica que ten o sector dos creadores, o sector de todos aqueles que durante a súa vida fixeron en condicións ás veces dificultosas, puideron crear, moitas veces esas creacións en vida non dan nada. E despois, cando eses dereitos de autor normalmente son disfrutados polos descendentes e pola propia sociedade, non? E polo tanto parece un atropelo que se impida cando eses dereitos de autor achegan unha contía que os seus creadores non podan disfrutalas. Xa se dixo, se supera os 9.080 euros do salario mínimo interprofesional anual bruto, pois ten que acollerse a condición de autónomo e perder a pensión, ou perder a pensión, é dicir, neste caso. Pero as implicacións son terribles, é dicir, prodúcese unha renuncia á divulgación e ao coñecemento, porque, sen dúbida, experiencia, madurez e sabedoría é o que permiten que estas persoas, por exemplo, pois un Gamoneda, un Caballero Bonal, Mendoza, Javier Reverte ou un Galeano antes de morrer, o Benedetti, cando facían as súas conferencias e xa pasaran esa idade a xubilación, pois o que asistíamos era precisamente a unha democratización dos saberes. Eu non gusto desa palabra capital humano, non me gusta no meu vocabulario, pero si creo que falamos do mesmo, quizáis ou non, cando falamos de democratización dos saberes e do coñecemento, que é precisamente o que fan estas persoas cando siguen creando, siguen compoñendo, siguen ofrecendo todo ese saber acumulado. Polo tanto, este Real Decreto que fai é atacar o desenvolvemento da creación intelectual e, sobre todo, obriga unha lei do silencio. Obriga unha lei do silencio, porque se se ataca a creación, pois atácase, lóxicamente, beneficiase o silencio, que se pretende é unha terrible lei do silencio. Os creadores de menores rendas sofren moitísimo e hai que recordar que a maior parte das pensións dos creadores van entre os 400 e os 800 euros, é dicir, necesitan necesariamente compatibilizar con eses dereitos para non verse sometidos a casi a unha soleira do empobrecemento, non? Polo tanto, hai que ter en conta isto. E desde logo, outro punto, outro aspecto, é que afecta tamén a facenda pública. Se non se produce, non se tributa o erario público e, polo tanto, a parte correspondente non se queda en beneficio da facenda pública. Polo tanto, entendemos que isto ten que paralizarse, ten que desaparecer. Ademais, existe incluso unha penalización de 6 meses de cobro, non? É dicir, está claro que todo isto fixose sin pensar nas graves consecuencias que ten para o sector dos creadores e das creadoras, para a actividade intelectual en xeral, e polo tanto agardamos que saia daqui pois unha posición unánime que defenda a nosa creación futura e que non penalice a quen durante moitos anos ten que facelo nese silencio da casa, nas interioridades, para poder sacar un produto que a sociedade no seu momento seguramente non lle dea a recompensa. Eso será co paso do tempo como a creación se sedimente e permaneza na memoria do que somos como sociedade, non? Por lo tanto, agardemos conseguir a unanimidade. Gracias.